Mallan nun home de idade avanzada en Pontevedra en pleno centro e a plena luz do día. A vítima foi elixida ao chou en plena histeria dunha muller moi coñecida na zona e non por ben. Días despois enfrontouse tamén cunhas rapazas. Vano ver de seguida. Así e día tamén, ataques ao chou. Este é unhas rapazas en Benito Corval, pero uns días antes foi peor. A vítima fora un home de idade avanzada que paseaba tranquilamente coa muller. A malleira puido acabar mal. Por mágoa, colleu a esos señores que iban andando, tirou no suelo, empezoulle a rabuñar a cara e estaballe golpeando, e nada, intentámosla separar e evitar que lle seguira a golpearse e rabuñando. Lle deu un petote que chamaron a ambulancia e todo, porque aparte o señor estaba conmocionado, un señor maior, caeu o chan, coa ferida na cabeza. Fui a separarla, o sea, a proteger al señor, y entonces se lió conmigo también. Pero bueno, como estaba muy excitada, continuó, pasaban dos señores en bicicleta, les tiró de la bicicleta, cogió la bicicleta, pum, a tirársela encima. Sorte que foi en horario comercial en unha praza céntrica moi concorrida. Eu nun brazo, outra señora nun brazo tamén, a outra señora noutro brazo, porque ademais é que tiña moita forza. E despois había dous chicos suxeitándolle as pernas. O comentario era que a tía, aparte de tola e mal, a forza que tiña, que quedou todo o mundo asustado. É coñecida, Entre todos non daban feito bodel, ata que chegou a policía. Coñécense mutuamente de sobra. Cuando está así un poco excitada, es un peligro porque no mira a quién ataca, o sea, se pone muy agresiva. Entonces ya tuve una pelea con ella un día que me tiró una botella a las piernas. Que anda por aquí sempre gritando, meténdose coa xente, o sea, bastante seria. A vítima, que vive tamén no centro de Pontevedra, recupérase dos rabuñazos na cara e dos golpes que empeoraron o seu estado de saúde xa delicado. O peor é que en calquera momento baten outra vez de fronte, porque ela, a muller do turbante violeta, volve estar na rúa ata a seguinte.